Chegan a Garaballa as primeiras táboas de madeira coas que se levantará o primeiro edificio público sostible de Galicia. Os técnicos da empresa constructora comezaron este martes os traballos preparatorios do inicio de obra. Tiñamos previsto 4 semanas para facer os pilotes e a lousa, entre 6 e 8 para facer o resto do edificio. A alcaldesa de Lugo, concelleiro de Urbanismo e o deputado de Promoción Económica e Social visitaron a parcela onde se construirá este inmoble que impulsan conxuntamente Concello e Deputación e que será o xerme dun modelo de desenvolvemento verde na cidade. En escasos meses vamos ter o edificio construído que será ese xermen do que queremos que sexa as cidades do futuro e por onde queremos que encamine ese Lugo verde, ese Lugo integrador, ese Lugo inclusivo, ese Lugo interxeracional, donde toda esta contorna vai a dar un xiro de 180 grados e donde será o xermen do Lugo do futuro. O Impulsa Verde construirase con madeira 100% galega, pino principalmente, que sairá deste aserradeiro de Alfoz, que suministrará 430 metros cúbicos de material para a súa fabricación. Un modelo de construción que, segundo apuntan os responsables do proxecto, implicará un importante aforro de consumo enerxético. Para facernos unha idea, emitirá un 90% menos de CO2 que os edificios de formigón e aceiro. É un proxecto onde vamos a demostrar que desde Lugo, desde Galicia, somos capaces de facer outra forma de edificar, unha forma de edificar encaminhada sobre todo a un consumo enerxético mínimo, non? O edificio contará con 3 plantas, a baixa orientada a divulgación e o resto a dependencias municipais. Será o pulmón do barrio multiecolóxico que se desenvolverá na zona. Aquí vamos a completar o prototipo de edificio con unha serie de parcelas de hortos urbanos e a maiores hai que sumarlle o que é o diseño do barrio biodinámico, non? O presuposto do proxecto de 3,5 millóns de euros procede de fondos europeos do programa LIFE e está cofinanciado polo Concello e a Deputación.